Ben, o Ateneo Ferrolán é unha asociación cultural que se remonta, digamos, históricamente ao ano de 1879. Daquela foi cando se fundou o primeiro Ateneo científico, literario e artístico. O que pasa é que o Ateneo Ferrol sempre pasou por altos e baixos, épocas de crise, despois coas dictaduras tamén padeceu moitísimo, e finalmente nesa nova andaina na que nos atopamos agora apareceu novamente en 1976. Sin lugar a dúbidas é unha das entidades culturais máis importantes da cidade. O Ateneo desenvolve actividades no eido bibliotecario hemerográfico, cunha enorme colección de libros relativos á cidade de Ferrol, de xornais de Ferrol dos séculos XIX e XX, coleccións únicas que non se encontran noutros lados. Desenvolve actividades no ámbito do teatro, proxeccións de cine, charlas, conferencias e ademais é un local aberto para as actividades de todo tipo de asociacións da Bisbala de Ferrol e de feito pois a maior parte delas prefiren utilizar o Ateneo aos centros culturais do concello. Desde hai un tempo esta parte, máis ou menos 3 ou 4 anos, pois o Ateneo ven padecendo os ataques do goberno municipal. A campaña contra o Ateneo que pasa por negarlle os espazos dentro do edificio municipal que utilizamos, reducir o espacio respecto ao que ocupábamos anteriormente. O Concello tamén está negándonos a recuperación dos fondos do Ateneo que están depositados nunha empresa de mudanzas e ademais tampouco hai unha política de axudas que, como había anteriormente, con convenios que se asinaban en función dos servicios bibliotecarios que prestaba o Ateneo. O que quere o Ateneo estes vindeiros meses é desenvolver un ambiciosísimo proxecto de actividades, porque entendemos que necesitamos reivindicarnos como unha entidade cultural e necesitamos que o Concello, digamos, se decate de que o Ateneo é unha entidade cultural que funciona, que cumple os seus obxectivos e que enche un edificio municipal do Concello, mentres que a maior parte dos edificios culturais que ten o Concello están baleiros e sen actividade. Entón somos un pouco o antagonismo e o que pon en evidencia a nefasta política cultural do Concello. O edificio padeceu dúas reformas. Unha primeira que xa se fixo nos anos 90, parece que foi, e na cal pois se fixo con diñeiro que foi aportado polo Ministerio de Obras Públicas, polo Concello e tamén polos propios socios do Ateneo que aportaron 5 millóns para unha obra que foi un proxecto desta parte máis antiga do edificio que realmente non se modificou moito na obra posterior e tamén toda a adecuación do que é o Salón de Actos. Un Salón de Actos que agora se considera común cando antes era de uso para Ateneo. Nós non temos ningún problema para compartirlo, pero o que nos doe é que ese salón de actos que se pagou por parte dos socios do Ateneo, pois que agora teñamos que pedirlo ao Concello para poder utilizarlo. Ben, pois este é o salón de exposicións do Ateneo. Anteriormente, antes da reforma municipal, neste edificio pois había outra sala de exposicións do Ateneo e agora nada máis que temos esta e como consecuencia, pois agora mesmo xa temos reservada para dentro de 6 meses. E como consecuencia, ademais, pois moita xente que o mellor quería expoñer en Ferrol pois está tendo que ir a expoñer a outros lados. Entón, pensamos que eso tamén é un problema que nos causou a obra municipal e o Concello restringir o espacio do Ateneo. Isto que temos aquí detrás é parte da nosa hemeroteca, unha hemeroteca que, grazas a donacións de xente de Ferrol, pois se vai recuperando. Pero, bueno, temos aínda moitos fondos depositados nesa empresa de mudanzas e temos aínda tamén moitísimos fondos que aínda están sen encuadernar, porque isto sabedes que está todo preparado para a súa consulta, pero hai moitas outras cosas como as que vedes por ali que aquelas aínda están sen encuadernar. Entón, pois é outra das cousas que temos en mente facer. Temos que preparar a hemeroteca digital de Ferrol, que xa en parte está digitalizada grazas a un convenio coa Fundación Barrio de la Maza, pero agora temos o compromiso de colgala na rede e poñer a disposición do público de todo o mundo grazas ás novas tecnoloxías. Vamos facer nestes próximos meses unha programación de actividades que intentaremos que sexa unha actividade case diaria, que todas as salas locais que ocupa e disfruta o Ateneo estén a disposición de asociacións, de particulares e de todo o público para actividades, que esa actividade redunde na cidade de Ferrol. E vamos a intentar tamén que sexa un traballo cultural con fundamento, porque nos entendemos que o traballo cultural non é unha actividade aquí ou outra lá, sino unhas actividades relacionadas entre sí, que den visións alternativas sobre os mesmos temas e que conformen unha actividade cultural plural, aberta, participativa
e que sexa, digamos, beneficiosa para a cidadanía, porque entendemos que a cultura é a base da democracia, de unha sociedade máis xusta e igualitaria. Por exemplo, agora vamos a emprender os traballos para desenvolver o congreso sobre a figura histórica de Hildegard Rodríguez Carballeira, que se vai desenvolver en decembro, no cal van vir ponentes de Australia, de Estados Unidos, de Francia e de Portugal, profesores de universidade, historiadores e historiadoras, que van a lembrar a esta figura histórica da cidade de Ferrol cunha serie de charlas, conferencias, ponencias, debates e actividades culturais paralelas. E que é o que vos pedimos para esta campaña que estamos levando adiante? Pois o que vos pedimos é algún tipo de axuda económica que nos sirva para levar adiante todo este programa de actividades, que nos sirva para reconstruir a nosa biblioteca e hemeroteca, para dar os servicios que estamos prestando a xente de toda a Bisbarra de Ferrol, para acoller exposicións, para acoller obras de teatro, concertos, todo ese tipo de actividades que a xente demanda, que quere ver, pero que tamén quere protagonizar, que quere facer. Porque o noso lema é Somos Cultura, porque entendemos que todos e todas somos cultura, que cada un de nós ten un artista, un creador dentro de sí. E todo eso ten que ter lugares de expresión, e pensamos que o Ateneo é un lugar de expresión magnífico para desenvolver ese tipo de actividades. Que a xente pode vir aquí a ver actividades, pero tamén a protagonizarlas, a desenvolver calquera tipo de actividade cultural que se lle ocurra. Entón, por eso precisa unha axuda económica que vos pedimos para que todo iso se poida levar adiante, para que este edificio cultural, que se fora polo Concello sería baleiro de actividades, pois que este, ao contrario, completamente cheo, que todo horario que nos estemos aquí, pois haxa múltiples actividades, como xa está vendo, desenvolvendo actividades culturais para todos os públicos, para toda a xente de Ferrol, pero tamén de toda a Bisbarra, e tamén para que esas actividades sexan plurais e participativas.